aquí xa todo o mundo. Hola, Coral, moi boa tarde. Carla, como é posible que entredes antes que min? É que é algo que non entendo. Pois non sabía eu que podíades entrar antes que min, pero sempre tades aí, xa. Cristian, como sempre, María Souto, moi boa tarde. Mari S, que tal? Moi boa tarde. Desde a Estrada. Nieves, boas tardes, noches, a todos. Sí, porque agora xa son máis noches que tardes. Me parece a min que ao mellor vamos a ter que facer por cambiar a hora deste chisme, porque faisenos algo tarde. Hola, Celi, que tal? Celi de Estremodouro, que tal? Moi boa tarde. E Coral, dinos desde Portugalete, en Vizcaya. Dinos, hola, que tal? Moi boa tarde. Hola, Coral. Xa levantei o meu dedo. Vamos a mirar alá. 44 personas e só hai 13 dedos, é moi mal número, e só hai no que quitar dai. Así que empezade a dar ao me gusta, porque 13 non mola, 15, bueno, 15 é outra cousa, xa non son 13, xa non é tan mal aquel. Hola, María Souto, que tal? Moi boas tardes, Brais, moi boas tardes, noites. Brais está de acordo en que é demasiado noite, que é demasiado tarde. Xavier, moi boa tarde desde Santiago, sempre está aquí Xavier, moi boa tarde Xavier, encantada de saludarvos. Hola desde Quieuña, será Coruña, pero o corrector xogoulle unha mala pasada. Mercedes, buenas tardes. Mercedes, dinos desde onde nos falas, porque senón non sabemos, temos que conocer ao personal. Moi boas tardes, Manolo, que tal? Moi boa tarde. Boas tardes desde Río de Janeiro, Brasil. Moi boa tarde. Caramba, que lonxe, que lejos. Moi boas noites, Nusca, desde Tarragona. Con me gusta dado. Non sei que significa. Juan Antonio, moi boa tarde desde Pontevedra, aquí ao ladiño. Eu fui a terceira en darlle ao me gusta. Bueno, agora hai 47 me gusta, a ver, a cousa cambia, pero son de xa casi 100 personas en directo. Ide preparando as vosas preguntas, porque senón eu sigo lendo saluditos e ao mellor isto faixe un pouco monótono. Aí me gusta, 52 me gustas, así, moi ben. Joan Antón Martín Pau, boas tardes desde Torrelles de Llobregat. Moi boa tarde, Joan Antón. Que tal está o tempo por aí, por Torrelles de Llobregat? Boas tardes desde Lousame. Lousame me imagino que estuvo como aquí, que se mantuvo un día moi chulo, fantástico, o sea, empezouse a nublar un pouquiño ao mediodía, pero aguantou moi ben. Ainda fun á horta, ainda fun plantar uns puerros, e ainda me dou tempo a facer un montón de cousas hoxe. Boas noites desde Gran Canaria. Joaquín, como sempre, desde Gran Canaria. Tuvo un día fabuloso. Iría á playa. Joaquín iríanos á playa. Eu hoxe dende Península en Islandia, e non vou saber pronunciar eso. Sudurnes en Islandia, non sei pronunciar eso, Brais. É moi complicado, non sei nin que símbolo é. Ou é unha D ou é unha S. Sudurnes, en Islandia. Hola, Nusca, desde Ozas Cesuras, moi boa tarde. Desde Lalín, Adrián, moi boa tarde, Adrián, moi benvido. Creo que nunca che escoitei por aquí, vaille dando ao me gusta. Cando se poden facer esquejes dos boniatos? É moi temprano, Cris. Pero sempre vai a depender. Hola, Elvira, bueno, boas tardes. Dádevos todo o mundo por saludado, porque se non empezo a contestar preguntas, depois, a mí non me contestas, eu xa. Nusca, estou empezando con el jardín de suculentas. Prepara, Susana, unha vez metida en el mundo, estás enganchada para siempre. O sea, isto é por vena. Como empeces cas suculentas, prepárate. Aún non probé con troncos, pero todo llegará. Te mandaré fotos por Instagram. Me encanta ver fotos de suculentas. Cando encontro un bancal de suculentas que me manda así alguén que é máis bonito que os meus, digo, iso teño que facelo eu, porque son moi envidiosa de suculentas, non teño unha envidia tampouco moi mala,
A min as suculentas é que se ves algo, digo, ai, que bonito, como non se me ocorreu a min antes eso, Dios mío. E poñeme en facelo tamén. Ola, Nusca, boas tardes. Cando se plantan os guisantes? Gracias. Todo o que vos vou a dicir vai a depender de onde seades. Cando me fajades unha pregunta de cando se planta algunha cousa, tendesme que dicir máis ou menos de onde sondes, que eu tampouco sei o tempo de todos os sitios do mundo, pero se me dicides, aquí en diciembre fai hielo, ou fai moita neve, ou en noviembre hai moitas heladas, dádeme unha pista de onde sondes, porque cando se poden empezar a plantar os guisantes? Podes empezar a plantar agora. Eu prefiero esperar máis para o inverno, porque son plantas que soportan moi ben o frío, máis germinan mellor con frío, como son os guisantes, os tirabeques e os fabóns, prefieren frío. Entón, mellor sempre é cun pouco máis de frío, pero claro, sempre vai a depender do tempo que teñades na vosa zona, non? E preguntábame antes tamén Cristian, eu foi a que preguntín na Radio Gallega. Ah, María Souto, é que preguntastes na Radio Gallega? Non sería esa dos pomelos? Porque estuve buscando información e non encontro moito máis que a mosca da fruta, así, tal cual. Pero, bueno, preguntábame Cristian si... que me preguntaba Cristian? Foiseme a tarteira, estou lendo ao mesmo tempo destas cousas. Cristian, que me preguntabas? Ah, o dos boniatos, muller. Ainda moi temprano, porque o boniato sí que necesita temperaturas un pouquiño altas e tamén necesita que non chova moito, porque senón o boniato vai a crecer o que é a parte de abaixo, que é o que collemos, é como un tubérculo. Pero se o poñemos a germinar agora, vámonos a encontrar cos gérmenes altos para plantar en 2 meses ou así, e vamos a ter as plantas para plantar en 3 meses todo máis. Entón, se poñemos a germinar agora un boniato, aínda nos queda noviembre, diciembre, e só teríamos que plantar en xaneiro. Xaneiro é o mes máis frío en todos os lados. Diciembre e xaneiro é moi frío. Por iso recomendo que os boniatos non os puñades aínda a germinar agora, que é mellor que esperedes, pois non sei, por exemplo, diciembre. Así, en 3 meses tendelos listos para plantar, e sería diciembre, enero e febrero. Entón, sí, a primeiros de diciembre pode ser, pero agora aínda é moi cedo. Agora está chovendo moito, pero quixera plantar patatas, pero non tengo ni idea se se deben regar moito. Mira, Trini, o importante das patatas, que non sei de onde eres, non sei se esperas que na túa zona fajan neve, que iso é moi importante. Se se van a cubrir de neve, as patatas non van a soportar ese frío, porque a patata é un tipo de planta da familia das solanáceas e non vai a soportar ese frío de neve, nin xiadas de unha noite de xiada intensa, porque as vai a queimar. Entón, se as patatas as poderías plantar agora, o máis importante das patatas é que non chova a mansalva como estuvo chovendo 2 meses seguidos, porque senón a planta non é capaz de soportar tanto frío e tanta chuvia. Pero o que tens que ter claro é que o sitio onde a plantes non pode estar encharcado. Por moito que chova, ten que ser enxoito, o sea, ten que ser un sitio que, aínda que chova, aos 10 minutos esteas drenada a agua. E se tes eso, patatas a podes empezar a plantar agora mesmo. En noviembre é un mes perfecto para empezar a plantar patatas. Pero, repito, o máis importante é encontrar un sitio onde non encharque agua, onde non sexa un sitio onde faja moito moita encharcada de agua. Está chovendo. Cando se plantan os favóns en Pontevedra? Juan Antonio,
eu son da parte da Coruña, pero vivimos ao lado de Pontevedra. E en Pontevedra, como tamén hai moita costa, xa che direi que en noviembre, a partir de mediados de noviembre, hasta primeiros de xaneiro podes plantar os fabóns. Despois non, porque lle é tarde. O fabón ten que germinar con frío. Germina mellor con moito frío. Non está ben adiantarlle moito o ciclo ou atrasarlo, porque se plantas, por exemplo, os fabóns en xaneiro, vaise xa botar encima o tempo de plantar as solanáceas, pimentos, tomates, berenjenas, lechugas, todo o que queiras plantar no verán, vais a botar encima, porque o fabón necesita 6 meses, polo menos, ou 7, de estar na terra. Mentras germina, bota todas as flores e o fruto e tal, necesita tempo. Entón, e máis, non quer que haxa moito calor, porque senón, desde ben pequeniñas, ataca o pulgón, moitísimo. O fabón é unha cousa que lle ataca moito o pulgón, a non ser que seas unha persona que uses insecticidas sin problema, a mansalva, sin dor nas túas plantas, que entón, pois, bueno, non sería un problema o dos pulgóns. Pero millor no frío, o fabón ten que nacer e crecer, e cuajar co frío. O sea, en noviembre, a mediados de noviembre, xa se poden empezar a plantar. Hai dous refráns que din que cando plantar os fabóns van xa, así acórdache para sempre, que é: por San Simón planta o teu fabón. San Simón é agora en noviembre. E di tamén outro, o sea, lajar a torcer, fabón a nacer. Isto quer dicir que cando estás torcendo o lajar o viño, sabes que o viño primeiro estrújase e despois no lajar, na lajareta, non sei como, unha prensa, como se fora nunha prensa, hai que prensar o bagazo para despois cardar para facer a caña. Bueno, pois cando torces o bagazo, os fabóns xa teñen que estar nacidos. Pois eses refráns, así. Cando fago esquejes, a alpera melón ten flores e frutos. Nieves, os meus tamén teñen flores e frutos neste momento. O fruto da pera melón no inverno non vai a estar rica nin dulce, o sea, non vai a estar rica. Rica está, pero tela que comer pensando que sabe a pepino. Que sabes que o pepino ten un sabor moi peculiar, non a todo mundo lle gusta. Pois a pera melón, o sea, o pepino melón, ten o mismo, sabe igual. Cando está algo máis verde, sabe a pepino. E cando está moi maduriño, que madura co sol, con moita luz de sol no verán, e cando está rica, que sabe como se fora melón, está dulciña. Agora non che vai a saber rica, pero podela comer igualmente, pero vai che saber eso, máis a pepino que a melón. E os esquejes pódelos facer agora, pódelos facer en calquera momento do ano, porque é unha planta que fai moi ben os esquejes. Sempre que se fagan esquejes, do que sexa, non podes poñelos a plena luz do día. Quero dicir, se faz esquejes na primavera, no otoño, e lle vai a dar o sol, mal lle vai a ir. Os esquejes mellor sempre á sombra, semisombra, non á sombra de todo, quero dicir, nun sitio da horta, donde non lle vai a dar o sol pleno, porque senón os esquejes non van a cuajar. Cando queiras facer esquejes, se queres, por exemplo, conseguir 10 plantas, fai 30 esquejes, porque a mitad deles van xa fracasar. Entón, fai como para que teñas que tiralos enraizados e póñense abarbados. Os esquejes mellor póñense todos xuntiños. Aquí chámase abarbar. Non sei se usades esa expresión, pero aquí facer abarbar é poñer como se foran esquejes, do que sexa, de calquera tipo de planta, de cepas da viña, de esquejes do que queiras facer, é poñelos todos xuntos en un rego que fajas e póñense todos xuntos e tápanse, que non lle dea nunca o sol directo. Abarbar significa poñer algo a sacar barbas, o sea, que saquen as raíxiñas blancas para depois poder trasplantar. Entón, os esquejes sempre que non lle dea nunca o sol. E os esquejes da pera melón, se na túa zona fai heladas no inverno, teles que poñer a resguardo, o sea, ou nun invernadero, ou nunha terraza, nunha azotea, nun sitio onde teñas resguardo de frío, para que cuajen ben, e despois na primavera podes trasplantalos. A ver, o lanusca, cando se poñen a germinar os pimentos e as berenjenas,
creo recordar que dixeche en algún momento que tardan meses en crecer. E así é. Non é o mismo poñer a germinar un tomate, porque germina en 3 días ou 4 se lle fai caloriño e humedad constante, o sea, mellor sempre facer un tipo de invernadero, ainda que sea nun sitio pequeno, poñerlle un plástico, non? Tapar, cubrir, eso calquera tipo de semilleiro. Os tomates, por exemplo, germinan rapidísimo e depois medran tamén relativamente rápido. Podes ter tomates para trasplantar desde que pola semilla a germinar, podelo ter xa para trasplantar grande, me refiero, en 2 meses e medio, 3 meses todo máis. Pero, no caso dos pimentos e das berenjenas, son máis costosos de germinar, tardan moitísimo máis. Bueno, sempre vai a depender, unha, da calidad da semilla, que estea ben seca, que non fixera unha pregerminación e que os gardáramos mal a destempo, ou tamén vai a depender de como trates o semilleiro, porque ten que ser unha terra moi solta, que non teña impedimentos de crecer, e por iso eu prefiero comprar terra ou plantalos en compost. En compost tamén vale. Logo, despois, humedecer ben a terra e cubrila con un plástico transparente ou opaco. E se fai moito frío, incluso cubrir con unha manta térmica de germinación, de horta, non é unha manta térmica destas como as que hai que son plateadas por un lado e doradas polo outro. Esa non. É un tipo de malla, bueno, de feito é malla térmica, creo, non manta térmica. O que fai é deixar pasar, deixa transpirar perfectamente, non deixa pasar a chuvia se lle chove intensamente ou tes a intemperie. Son moi boas para facer germinar isto. Entón, cando podo semillar pimentos e berenjenas, que tardan moitísimo máis, poden tardar hasta 4 meses ou 4 meses e pico en estar a planta xa grande para trasplantar. Sempre vai a depender, evita hablar do tabaco. Bueno, sempre vai a depender de cando vaias ti a plantar os teus pimentos e as berenjenas na horta. Non todo o mundo planta ao mesmo tempo porque depende do clima da túa zona. Tanto pimentos como berenjenas son un tipo de plantas da familia das solanáceas que necesitan luz de sol diaria para poder crecer ben, para poder tanto crecer como expandirse, como botar flores e como botar frutos e maduralos. Necesitan de 7 a 9 horas de sol diarias a pleno sol, porque son solanáceas. Entón, eu ao mellor podo empezar a plantar, hai anos que podo incluso empezar a plantar a finales de febreiro e todo marzo. E hai outros anos que en abril ainda vou cedo e hai que plantar en maio porque chove demasiado, fai moito frío, non dá arrancado a primavera. Entón, sempre vai a depender de cando teñas que plantar na túa horta. Como norma general, pimentos e berenjenas deberíanse de semillar xa a finales de diciembre ou durante o mes de xaneiro. Pero tarde, mellor nas navidades. Poñede como fecha as navidades. E así xa temos unha fecha para plantar os pimentos e tal. ¿Nos puedes hablar de la pera melón? Yo no sabía de esa planta, lo escuché aquí por primera vez. Muchas gracias, Alicia. Alicia, es unha planta, a pera melón, pepino melón tamén se chama, a ver, pera melón ou pepino melón. É unha planta da familia das solanáceas, pero soporta moi ben o inverno. Non é unha planta como as solanáceas que só dura a temporada, non? Un pimento, un tomate, unha berenjena, bueno, non todos os pimentos. Sempre hai excepcións, non me faja de repetir sempre hai excepcións. Pero, por exemplo, un tomate só dura esa temporada, ese ano. E, pois, po ano tens que volver a semillar, volver a poñer semillas na terra para volver a ter plantas, para volver a ter fruto. Neste caso, o pepino melón non é así. É como se fora un arbusto, cada ano medra máis, pero é un arbusto que non ten forza suficiente para crecer hacia arriba. A ver, sí que ten forza porque crece hacia arriba, porque chega a facer como leña, o que pasa que cando bota os frutos, o fruto chega a crecer tanto que o que fai é caer a fruta para baixo, o sea, colga, fai que a planta
chegue a colgar para baixo. Entón, é unha planta que mellor é que a plantes en un sitio donde despois poda tumbarse, non no chan directamente, porque no chan, no suelo, na terra directamente, os frutos estarían sempre en contacto ca terra. Eso non é bo, por varios motivos. Un deles é porque a planta non vai a ser capaz a transpirar, a respirar ben, sempre é bo para todas as plantas ter unha boa transpiración. Para moitas cousas, para plagas, sobre todo, e para enfermedades. A segundo dos motivos é que os frutos en contacto co chan, calquera tipo de fruto en contacto directo co chan, ao regar e así, ca humedad, vamos a facer que pudra, o sea, que con moita máis facilidade que pudra. Entonces tampouco non é bo. O terceiro dos motivos é porque cando empezan a madurar, se están en contacto co chan, hai moitos bichos que se van a servir do fruto e van a ir a comer, porque no chan viven moitos bichos. É unha fruta madura para eles é un manjar. Entonces, esta pera melón, a planta, millor no alto para que cando empece a botar os seus frutos e pesen, quede aínda colgada, que os frutos estean colgados, que aínda podamos, por exemplo, poñerlle un pequeno emparrado con unhas canas ou así e poñerlle uns travesallos para que a fruta se manteña alonxada da terra, non en contacto directo. É unha planta que recomendo moito, Alicia, porque é moi produtiva, dá moitísimo fruto, e se madura co sol do verán, o sea, a fruta que madura co sol do verán, é unha fruta que sabe como un melón, pero nunca chega a ser tan dulce como un melón. O sea, para persoas que, como a min, non vos gusta a fruta excesivamente dulce ou madura, é riquísima, porque sabe a melón, cando o melón non chega a estar moi, moi, moi maduro. Ten ese sabor. E cando está verde, sabe a pepino. Estou mirando a ver se teño algún aquí no frutero e vou abrir, vou no coller. Aquí está, mirade que cousa bonita, por favor. Este é pequeno, que conste que debe pesar como uns 180 gramos, máis ou menos, pero é pequeno. A ver, tamén os hai máis pequenos, que os teño ali tamén máis pequenos. De feito, o pequeno é máis maduro, vou no coller tamén. Vedelo que está como un pouquiño máis amarillo? Bueno, cando o pepino melón ou a pera melón, pero sabe, mellor pepino melón porque é o que sabe a pepino se está verde e sabe a melón se está moi maduro. Pero é unha fruta que cando está así deste color, como verde, empeza a facer estas liñas moteadas moradas, vedes, que atravesan así como jarras, como se foran rascaduras. Así sabe a pepino. Esa se pode comer, o sea, esa se pode consumir. Cando está maduro, colle un color amarillo, empeza a amarillear e despois colle un color como naranja. O sea, un naranja que nunca chega a ser do color dunha naranxa, pero si un pouquiño color naranja. E intensifícanse moitísimo as manchas violetas, estas que ten así atravesadas. Moitísimo. Ponse moi, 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 moi violeta. E agora vou vos abrir este para que vesades como é por dentro as persoas que non conosades. Recomendo-vola moitísimo, porque ademais é moi agradecida, bota moitísimo fruto. Se a vos non vos agrada, non vos gusta, sempre podedes darllo ás galiñas ou non sei, vai vos a gustar. Ten moitísima agua, non ten cuña ninguna por dentro, e agora ídelo a ver, que vos lo vou a abrir. Ai, por favor, mirade, cousa bonita. É moi parecido a un melón, só que non ten pepitas aquí. Cando está moi, moi... De feito, cheira, ahora mismo cheira a pepino, así, porque está moi verde. Cando está moi, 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 moi maduriño, este jueco de aquí é jueco porque quedoume aquí neste lado. Esta cousiña que está aquí rellena é como se fora unha espigiña. E aquí, se estuvera moi maduro, as sementes daqui
son como castañas clariñas, non? Que están así como medias negras. E ten aquí as sementes. Por sementes dáse moi mal. De feito, eu cando empecín a saber del, empecín a comprar sementes por internet, a través de internet, carísimas. Xa sabedes que a semente cara, pero o que cho traen a casa aínda, moitísimo máis caro. E nunca me foron arriba. Nunca. E miro que intentino veces, Bueno, pois eso. O mellor é encontrar a planta. E despois, pois eso, facer esquejes. Como vedes, bueno, o que é a piel é moi dura. Poderíase comer, pero que é moi dura. É como se fora casi como un dun caqui. Moi delgadiña, porque é moi finiña. A piel non é nadiña. Como un caqui, igual que un caqui. Isto ten moitísima agua. Non, pois está rica. Non me esperaba eu que me supera dulce. Pero mirade canta agua ten. Se estuvera madura, tería o triple de agua. Isto sería unha pasada, pero mirade. Vedes que era agua? É que eu non vexo nada ben. Non sei se vos o vedes, pero... Sí que se ve. Bueno, que é unha fruta moi chea de agua. E cando está moi madura, máis aínda. E esta normalmente pois comese cruda, como fruta, cando está moi maduriña, ou en ensaladas, ou salpicóns, ou así, que lle dá un toque como diferente, crujiente, húmedo. Está moi rica. Haise que acostumbrar a ela. É un sabor totalmente, non sei, que non esperas porque, non sei. Si, recomendomela moitísimo. Xa falamos moitísimo da pera melón. Vamos a falar outra cousa. A ver, 200 personas e solo 100 me gusta. Isto non funciona así, Hai que empezar a dar o me gusta, porfa. Yo tuve pera melón y la arranqué y tiré porque paraba llena de pulgones. Por más que la curaba, y una amiga le pasó igual. Gracia creo que é de Argentina. Creo recordar que é de Argentina. Gracia, aquí el pulgón nunca, esos son a diferencia de climas. Aquí nunca colle pulgón. A min nunca me colleu pulgón, pero nunca. O sea, e ademais é unha planta que casi non hai que facerlle nada. Solo tratar de que o fruto non toque no suelo, botarlle fertilizante sí que necesita, porque é unha planta moi productiva, entonces necesita que vitamina para crecer, porque ten moita fruta, e calquera planta que teña moita fruta necesita abonado extra, continuo. Entonces hai que abonar. Boas Nusca, dinos Ana Mato. Non os olvidéis de darle a like, los 3 puntiños de arriba, por favor, facedelle caso a Elvira, que a Elvira sabe destas cousas. Eu tamén. Non costa nada, é gratis. Se estades aquí e vos gusta o vídeo, porfa, dadelle o like, que a min isto axúdame moitísimo no meu canal. O algoritmo pois entende como que o directo que estou facendo que lle gusta a xente, porque se non lle dades ao me gusta, o algoritmo pensa, pois deben de ser todos familiares, por iso non lle dan xa máis me gusta. Bueno, pois eso. A ver, as miñas coles de Bruselas dixéchesme que tiña que esperar un embarazo, tal cual, 7, 8, 9 meses, tal como van. De pequenas dá tempo a facer o bautismo. Do bebé se pudera con 60 anos, ai, mi maneras, pero non che van medrando. Ou, a ver, tamén choveu moitísimo, Temos que dicir que as crucíferas, que é da familia da que son as coles de Bruselas, están sufrindo moito porque non teñen ni un día de un rayo de sol. Aquí está chovendo unha barbaridade. Bueno, Nusca, teño pimentos como os que fixo restras a túa mamá. Os meus teñen unha piel moi dura. É a primeira vez que me pasa, pero iso sería porque no verán pasaron moita sequía ou falta de nutrientes, porque se unha planta de pimento
Se non ten pimentos é outra cousa, pero se ten pimentos e teñen a piel demasiado dura, ou che venderon unhas plantas tamén, non sei que tipo de pimento é, que tampouco non podo dicilo, pero se ao principio estaban ricos, estaban ben, e despois, se che puxeron cunha piel moi dura, pois posiblemente fose culpa túa, porque tuveron falta de agua ou de nutrientes cando estaban crecendo. E os que fixemos restras, a ver, porque tamén van quedando cada vez máis delgados cando ven o inverno, os pimentos son máis delgadiños, teñen máis piel que carne por dentro, pero para comidas valen igual, para facer as comidas valen igual, aínda que piquen un pouquiño, tamén se lle botan aos estofados e así, e tamén queda moi ben. Así que eu en restros, vou vos enseñar, non sei se viste a miña nai, tuvo ela enrestrando os así. Bueno, ese rojo porque xa estaba rojo na horta, entón se enrestranse así e cólganse en un sitio onde non lle dé o sol ni moita chuvia, porque senón tamén poden aclarar, e que estean sanos, porque se non están sanos e os pos na restra van a pudrir, pero se están sanos e os colgas así, o que van a facer é a secar como as ñoras, como a calquera outro tipo, todos os pimentos se lle pode facer isto, quedanche así para sempre, se non queres congelalos, podelos poñer en restra, e para comidas o sabor vai a ser igual, o sea, se non picaba na planta tampouco non vai a picar aquí agora, e estes non, a ver, poden picar un pouco, pero non, tampouco non é para tanto, está ben, lévase ben. Entón, así, conservamos os pimentos, porque as plantas de pimentos aínda agora están dando un montón, e temos, bueno, de feito, enseñimos no reel, puxen un vídeo cortiño de miña nai cando estábamos apañando e dixen, a ver, mamá, enséñame aí e tal, para que virades que un cesto deles, pero un cesto non era un cesto pequeno, que era un cesto jopo, e collemos aínda moitos pimentos. Bueno, eu marcho que teño que marchar. Estrella, para onde tes que irlo? Un saludo e moitas gracias. Estrella, para onde tes que irlo? Temos que falar de se queremos cambiar isto para un poucoño máis temprano, porque agora é de noite, Dios mío, se é de noite desde fai 4 ou 5 horas. Son de Rianxo, teño un mandarino. E as mandarinas caen como se cortasen en vertical. E non terás algún bicho ali? Ou a mellor é co vento? É que sin ver imágenes deso, cortan, como se as cortasen en vertical. Así, de arriba a baixo, abren a mitad. Reformúlame a pregunta que non entendín. Nunca vin restas de pimentos. Susa, como non ibas a ver restas de pimentos que hai en todas as casas, en todas as casas, o sea, calquera que teña, como non vas a ver restas de pimentos? Isto así colgado nas cociñas. Isto é moi típico, é moi común. O sea, como non, bueno, extrañame moito, pero nas fruterías e así, é moi común ver así unha resta de pimentos, non? A ver, o normal é de secar outro tipo de pimentos, máis picantes, ou de ñoras, ou de... pero cada un seca o que ten. Home, hola, acabo de entrar, ya le di el dedito, moi bien, Rosalía, así me gusta, porque mira, 231 personas en directo, 231 personas en directo, e solo 179 me gusta. Eu penso que vos costa darlle o like, porque non me explico, se estades aquí e non vos costa cartos, non me explico por que non lle dades o like. Gracias, xa están subindo. Gracias por darlle o like. Miña abuela enrestraba as cebolas e duraban todo o ano. Eu tamén enrestro cebolas ás veces, cando teño gana, e tempo. E os allos tamén, se teño gana, e tempo. Teño a laranxeira chea de laranxas, pero están moi secas. E ti abonas o frutal? Porque non sei por qué nos olvidamos
fai unha encuesta para decidir a hora, posiblemente ás 7. Eu tamén penso que sí, porque como se é noite desde fai tanto tempo, a xente como que se recolle antes, non? Entón, ao mellor sí que fago unha encuesta para saber si o cambiamos para as 7. Ten razón, Carla. Nusca, que clase de pimentos enrestrou Lolo? Os que tiñamos, María Juana, os que tiñamos na horta. Este é un tipo padrón, tipo pimento de padrón. O sea, non é uns picas un e outros non. Saliron moi boas as plantas. Non son deses transgéneros que non pican nada, porque algún sí que pica, o sea, son normales, pero saliron bons, ou o terreno, ou o clima, ou o que fora, folle moi bo e apenas picaron. Pero podese facer con calquera tipo de pimentos que teñas na horta, que teñas moitos, e que non queiras congelalos, ou así. Bueno, con pimento morrón, eses que son así moi grandes, ao mellor non o conseguimos. Creo que nunca o fixen, Nusca, pregunteiche antes, Maica, perdón, pero sabes que hai moitas aquelas, entón ten que ser algo así. Voleo, esta é como a ruleta de la fortuna. Tócache que che leo o mensaje ou non, pero faz moi ben repetilo. Que conste que penso que faz moi ben en repetilo. Nusca, pregunteiche antes do prixel. Que non sei que lle pode pasar, que non ten... xa sei o que é, que non ten ningunha folliña, xa sei o que é, pero fijo. Pensei que eran os pasaros, non, olvídate, os pasaros non lle gustou o prixel, Non, os pasaros non son, pero fijo, xa sei o que é, pero teñolles unha rede, non poden ir. Xa che dixo eu, Maica, mira, vas un día con gafas, se che fan falta, porque eu ás veces tamén teño que poñer, e vas a buscar un gusano verde clariño, verde fosforito, verde clariño, poden ser do tamaño tan minúsculo que mida 1 milímetro, ou poden medir como hasta 2 centímetros, ou 3, o máis grande 3, pero se che comeu o prixel, xa che dixo eu que é un tipo de gusano verde que ademais ten os 3 pares de patas na parte de adiante, xunto á cabeza, é un tipo de gusano que anda así, anclase na folla como aquí e aquí e aquí fai como unha curviña, o sea que é moi característico. E aquí chamamos as lagartas. As lagartas, este tipo de, non son a novia dos lagartos. As lagartas son este tipo de bicho. É polilla, o sea, foi unha mariposa fea, unha polilla, puso os ovos en calquera sitio da horta, porque estas non lle fan ascos a casi ninguna erva, todas lle gustan. E o que fan os gusanitos cando eclosionan é comer as follas. Teñen unha fame voraz. E poden comer o prixel, mira ti, que tan mala sabe de amargo e así, pois encántalles. Pero tamén se pode meter nos repolos e comerche os repolos. Poden comer as lechugas e acabarche cas lechugas. As coles, calquera tipo de verdura que teñamos ahora mismo. Incluso, teñen que ter fame, pero incluso os teño visto nos puerros, nos malbóns, nos geranios. O sea, que é un gusano que come de todo. E se o prixel o tes así tal cual, é que é moi característico. O sea, eu chego e vexo o prixel así, esa sei o que teño que ir buscar. Sempre están no en vez das follas. A folla, esta é a parte de arriba, o gusano sempre vai a estar comendo na parte de abaixo. O sea, que pa velo, o sea, é moi raro que o encontres na parte de arriba, pero rarísimo, Se o encontras na parte de arriba é porque se colou por un furado, pero o que quere é ir pa baixo, porque come como boca abaixo, boca arriba, para nós, boca abaixo para ele. Non sei se me expliquín, ás veces é moito redondo no sitio e ao final non explico ben. Na parte de abaixo, colgando e comendo. Poño as miñas gafiñas e o que temos que facer é darlle a volta ás follas para encontralo. E están aí. Pero bueno, xa vos digo que pode ser tan evidente, sale mosca, pode ser tan evidente que mide 2 centímetros e velo ben, ou pode ser que pase desapercibido porque mide 1 milímetro. E se mide 1 milímetro é tan gordo como un fío de coser. Mira o que vos digo, Pero bueno, vese ben porque ti das a volta á folla e a folla ten todo o mismo color, ten as venas propias da folla, pero chamache a atención porque é como unha cousiña así, unha rayiña pequena aí, con tocarlle así,
sin facerlle nin forza, con tocarlle así, xa o destruístes, porque se os maguchas con moita facilidade, non ten cascarón no seu corpo, o sea, moi blandiño, é moi fácil de espachuchar. Mi madre te mande mensajes, Dios mío. Nusca, paga a pena preparar uns parteres como os que ti cultivas en vez de cultivar directamente na terra? Que son parterres. Que son? Ana Leda, vólveme a dicir, dime abaixo que son os parterres, que estou pendiente, vouche ler. Pódese cultivar directamente na terra, pero, cuidado, non de calquera maneira, porque agora ven o frío, ven o inverno, e se vas a cultivar, o sea, semillar directamente na terra a intemperie, recoméndoche comprar esta manta térmica, malla térmica, de cultivo. É baratísima, é super económica. Vale ao mellor 2 metros cuadrados, igual che valen 30 ou 40 céntimos. É moi económica, non costa moitos cartos. Entón estou pendiente. Estou pendiente. Ana, a ver, Ana debeu de marchar. Bancales. Vale, sí, gracias, Ana. Pois eso, si vale a pena mellor en bancales que no suelo, eu recomendo, pero ao 1000%. Mira o que che digo, por varios motivos. Xa fixen así varios vídeos, pero hei de volver a facer outro vídeo facendo fincapé no fabulosos que son os bancales. Porque, mira, unha pola comodidade, porque traballas de pé. A ver, eu teño os moi altos, para traballar de pé. Unha por miña nai, outra por min, tamén polo saludo longo, que cada vez tal... Unha por eso. Pero son moito máis produtivos, porque non os pisas. Nadie os pisa. Ninguén compacta esa terra hasta tal punto que lle coste nacer as plantas. Entón, unha planta, cando a pos nun bancal, ten a terra solta. Bueno, a ver, ten unha terra solta, hai que coidar a terra, todos os anos. Non teño suerte de ter unha boa terra. A terra fágoa eu tamén. Hai que aportar materia orgánica continua. Facer moito compost na casa, moito compost. É máis o humus de lombriz, é así. Sentiña, e delle dá non me gusta, que non costa nada, non costa cartos. E xa que está de sair lle dando así o dediño para arriba, porfi. Yo lo veo e escucho bien. É lo porque alguén non escoitaba ben. A ver. Elvira, es tu conexión a internet. Vale, porque alguén non vía ben. Vale. Pois eso, os bancales recomendados sempre. E despois, que é como moito máis aproveitable, menos sitio, porque eu nun bancal, na parte da beirada, imagínate que isto é un bancal, na parte de dentro poño, pois, repolos, por exemplo, repolo, brécol, coliflor, lombarda, vale, vou puñendo polo medio. Pero todas estas esquiniñas aproveitoas. Si pa aquí dá o sol, aquí poño solanáceas de colgar. Por exemplo, a pera melón, o pepino melón e as fresas. Porque as fresas, se as poñemos na beirada, van a colgar así para baixo. Van a estar sempre aquí colgadas as plantas. Bueno, hai nas que empurrar por o lado, hai nas que como que obligar a ir para a parte de aí tamén. Entón, se están colgadas, é moito máis difícil aos paxariños comer as fresas, é casi imposible aos bichos chegar a esa fresa tan apetecible, porque está colgando. E ao estar colgando a fresa, non lle é tan fácil de comela aos bichos. A parte que para a fresa é moito millor, porque non... Dalle o sol, madura máis, está en contacto co aire total, porque unha fresa, cando está madura, se está en contacto co chan, vai a pudrir rapidísimo, como na collas ese día, ou ao día seguinte, xa che pudreu a fresa. E deste xeito, colgada, dura moitísimo máis, pero moitísimo máis. E na parte de aquí de atrás, por exemplo, podo plantar, que non lle dá o sol, espinaca tetragonia, que é un tipo de espinaca que é como de colgar, entonces, para aquí vai, e aproveitalo como moito máis, en menos espacio,
eres capaz de aproveitalo moito máis. Entón, pois eso. Ola, que se lle pode botar ás navizas que están todas picadas? Pois depende do problema que teñas na túa leira. Quero pensar que os paxariños tamén fixeron uso, porque os paxaros sí que comen as rabisas. Despois, seguro que é un problema de lesmas, caracoles, limacos, babosas, caramechas. Podes ter todo ese tipo de bichería. Si xa tes as rabisas moi grandes, agora mesmo botarlle algún produto para os caracoles é casi unha misión imposible. Pero é máis co que está chovendo, porque che podería dicir, bueno, pois intenta botarlle terra de diatomeas ou así, a ver si... Pero co que chove é inservible a terra de diatomeas, non lle vale de nada. Entón, é complicado. Pero si pos todo alrededor donde están tellas, por exemplo, ou unhas pedras cóncavas ou así, ou por iso as tellas a min é que me encantan na horta, para min son as mellores aliadas dunha horta para coller todo este tipo de bichos. Porque claro, te imagínate, isto ten que ser antes de plantar as cousas, xa? O sea, ten que ser como un traballo continuo, tens que ser moi tenaz, insistente. Ti, por exemplo, plantas un tallo de lechugas, non? E resulta que eu xa, antes de poñer as lechugas, limpo ben o sitio, ao mellor deixo uns días máis, volvo a dar unha volta, porque sempre quitas algunha lesmiña, caracoles que ao mellor non vistes os ovos e estaban debaixo e podo quitar algún caracol máis ou así. Bueno, despois planto. Pero tan pronto como planto, xa poño tellas. As tellas vanlle a ofrecer, se tes o sitio totalmente limpo, vanlle a ofrecer un resguardo que non van a ter en ningún outro sitio. O sea, ti tes o sitio limpo e pos unhas tellas ou uns cachos de madeira podre, media podrida, millor, que non teña residuos de barnices nin de pinturas, o sea, madeira, tablas de madeira limpias. Vaslle a ofrecer un resguardo, e van a ir a esconder aí. Entón, cada día, e se non podes ir hoxe, mañán tens que ir con urgencia. Cada día tens que levantar esa tella ou esa tabla e vas a coller toda esa bichería, vas a casar, e vas a evitar que algún caracol xa desarrollado ou algunha babosa que xa estea na época adulta vai a poñer os ovos debaixo da terra, porque tanto un como outro poñen os seus ovos debaixo da terra, non enterrados, pero sí un pouquiño enterrados. E ti non os vas a ver, pero se vas todos os días a quitar a bichería e volves a poñer tellas e lle ofreces ainda encima algo que lle guste, como por exemplo, colles unha tapiña que sea un pouquiño fonda así, un pouquiño de cerveza, ou non ten por que ser cerveza, un pouco de agua con mel, algo que lle resenda a dulce, e por riba pos a tella, van a ir aí. E ti pouco a pouco vas a acabar con esa bichería na túa horta. Porque agora, ti imagínate que non o faz e plantas 2 dúxias de lechugas. E cando as lechugas teñen un tamañiño así xa grande, que sabes que tal, daste de conta de que está a lechuga toda chea de furados e de cacas de bichos que non sabes o que é. Por moito que lle poñas, nin siquiera o veneno ese que venden para casar este tipo de limacos, nin que lle poña cerveza, non van a ir ali, porque para que van a baixar? Te imagínate, están en esta lechuga, comendo a justo, vivindo e incluso reproducíndose, aquí en esta lechuga, e ti, aquí ao lado, poslle algo que resende ben, pero eles xa están vivindo aquí, non van a cambiar a súa casa para ir aquí, pode ir unha ou dúas, pero as que xa están vivindo en esa planta, que xa se reproducen aí, que xa están comendo e que xa están destrozando esa planta, non hai unha maneira, digamos, eficaz de matar eso, que non sexa algo químico, tamén podes comprar un insecticida químico e sulfatar todo e despois comer veneno, pero é complicado. Xa cando as rabisas están grandes, se están todas picadas, o error xa se cometeu antes. Agora é difícil sacar daí as lesmas, as babosas, os caracoles, esas lesmiñas que son así chiquitinas, pequenas,
é complicado, Volvo a preguntar, Mari Carmen, fixestes moi ben, porque a min non me dá a vida para contestar a todas as preguntas. Hola, buen domingo, la Horteta Ecológica. Moi boa tarde, moi benvidos ou benvidas ou... Volvo a preguntar, agora que ven difuntos, que ponemos os nós difuntos? Podo quitar esquejes? Sí, claro, das plantas de difuntos podense quitar esquejes, pero, ollo, non se poden facer esquejes como se fora, por exemplo, de romeo ou lavanda. Ti podes facer un esqueje de lavanda así de grande, e está ben, pero desas flores non. Hai un truco para saber cando podes facer esquejes así e cando tens que facer esquejes máis altos. É un tema moi interesante, O sea, que estaría guai que fixera un vídeo solo deso. Pero, bueno, vou explicar aquí agora, e así só sabedes. De casi calquera planta se poden facer esquejes. Hai plantas, pero iso só hai que saber, hai plantas das que podes facer esquejes, que tes que facer os esquejes da parte máis, digamos, tierna, verde e inmadura, e hai outras plantas das que os esquejes telos que facer da parte máis bella e leñosa. Bueno, pero iso hai no que saber. Pero, por exemplo, ti compras as flores dos difuntos agora, non? Ou rosas, por exemplo, non? E queres facer esquejes. Bueno, hai un truco para saber de que tamaño teñen que ser os esquejes, porque non todos van. Da lavanda non podes facer uns esquejes así, porque ao mellor morre xa planta, teñen que ser esquejes pequeniños. E, por exemplo, das flores esas de difuntos que se suelen comprar, ten que ser un esqueje grande, alto, polo menos de 15 centímetros, mínimo. Por qué? Vou vos explicar por qué, a ver se o vedes ben, Concentración, Vamos a ver, imaginádevos que este é un pequeno esqueje de lavanda ou de romeo. Como ten as follas o romeo ou a lavanda? Pois ten unha aquí, ten outra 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 aquí, ten outra... Este é un esqueje de romeo ou de lavanda. E así mismo se pode esquejar para que che faga unha planta nova. Só habería que eliminarlle as primeiras follas para que non fagan putrición e deixar o esqueje tal que así. Así. Incluso lle hai que cortar as follas de arriba. Para que? Para evitar que a pouca forza que lle queda a este cacho de planta que acabas de arrancarlle a planta nai, que sigan crecendo para arriba e que lle rouben a pouca vitalidade que ten e que a emplee en enraizar. O sea, cortamos a parte de arriba para evitar que siga crecendo por arriba. E así, desta maneira, concentra toda a súa enerxía e vitalidade solo neste cacho e máis en botar raíces. Bien, agora vámonos ás plantas de difuntos, que é o que preguntaba esta seguidora, que non me acordo como se chama, Mari Carmen. Por que nun rosal ou nas flores estas dos difuntos ten que ser un esqueje grande? Pero grande estou falando de 15-20 centímetros, ten que ser un pouquiño máis grande. Por que? Porque onde teñen as follas? Ou un rosal, unha rosa. Te imagínate que compras rosas tan bonita que as queres esquejar. Que, por outra parte, a maioría das rosas que comprades, porque son moi, moi bonitas, pode ser que estean tintadas, que as metan en agua con tinta e que teñan un color como diferente a todas as rosas do mundo mundial, sabes? Entón tamén pode ser, pero bueno, vamos que me vou dar ramas. Onde teñen as follas? Nas teñen así. Van a ter unha aquí, outra aquí, outra aquí. Van a ter como moi separadas. Ti se colles o mismo cacho de aquí, que é un esqueje de lavanda, cantas axilas collemos? Collemos unha, si cadra. E non pode ser, porque polo corte
a planta vai a secar sempre un pouquiño, non? Pola parte de arriba onde está cortada vai a secar. A parte de abaixo vai a meter na terra. Entón, o que queremos, o que buscamos e o que necesitamos para que estes esquejes vayan arriba e prendan un rosal ou as plantas estas de difuntos que comprades agora, necesitamos que teña polo menos 3 axilas, 3 bifurcacións, 3, digamos, donde teñen as follas. 3. Así. O sea, imaginadevos, aquí, por exemplo, estaría a flor. Bueno, pois nós cortamos por aquí para usala para poñer no cementerio ou no que sea, e todo este cacho ten que ter polo menos 3 ou 4 ramas, bifurcacións. Entón, así, sí que se poden esquejar. Pero hai que ter en conta iso, que non pode ser un esqueje así de pequeniño. Así non vale. Ten que ser un esqueje tamaño jopeteiro, tamaño grande. Eu xa na camiño ao quentiño. Carallo, María Souto, pois entón hai que cambiar isto de horario. Non pode ser que vayades para a cama. Non me expliquei ben, espera, que Mari Carmen non se explicou ben. Ahora en difuntos poñemos de centros aos difuntos, de aí podemos sacar algún esqueje. Claro, é o que te estou dicindo. Poñedes os centros e podedes sacar esquejes, moitísimos esquejes. Estálo explicando. Pensei que mo estabas preguntando. Bueno, pois mira, así xa queda tamén como se fai. Espera que estaba lendo aquí. Xa lle preguntei a Nusca que lle bota ela, pero non me contou a ruleta. Que me preguntastes, Cristina? Prometo che estar atenta. A ver, estou esperando. Cristina, volveme a preguntar, que non sei que foi o que preguntastes. Veña, e pregunto. Nusca, se Dios me deixa, este ano vou probar o champán de Sabujeiro. Que guai! E teño como ouro en Susa, pero non o jardes tanto tempo. Proba, xa. Ou moi pouquiño fixestes logo. Mellor os bancales con bloque, acabas antes porque son máis grandes. Vale, espera, os bancales con bloques, ladrillos, madeira. Bueno, madeira non recomendo, porque a madeira acaba pudrindo. E se en un ano ou 2 anos todo máis. Se non che pudre a madeira en 2 anos, é porque esa madeira estaba tratada. Se estaba tratada, xa non tes un bancal, digamos, moi sano, moi ecológico. Se está tratada é que ten químicos. E se ten químicos, vanlle pasar á terra. Se pasan á terra, pasan ás plantas. E pasa a cadena alimenticia. Entón, non, de ladrillo non cho recomendo tampouco. É unha traballeira que flipas. E demais, se o faz de ladrillos, tens que meter varillas de ferro para ter unha certa estabilidade, porque o ladrillo non che ten estabilidade. É moita forza de terra. Entón, o mellor é bloque. Te preguntou como matar a cochinilla. Cochinilla algodonosa, eso é a peor pesadilla. Non, estou tamén sentada na cama. Moi ben. Susa quere coller erviñas da horta. Quero coller erviñas da horta, pois planta erviñas na horta. A cochinilla algodonosa é malísima de erradicar, pero moi mala, malísima. Eu tuve un problema nun masanceiro e a verdade que lle botín sabón potásico, pero hasta queimala. Botiño casi puro. E agora parece, pero hasta a primavera non estou moi segura, parece que o conseguín. Pero se ides mirar o meu vídeo de como facer o xabón potásico para tratar o pulgón, a cochinilla. O pulgón é genial, pero para a cochinilla algodonosa non vale esa cantidad. Ten que ser moitísima máis. O sea, ten que ser como a... É que, claro, se non vistedes o vídeo é complicado, pero moito xabón. E non lle botedes Fairy, porque o Fairy é químico. Vai a queimar tamén a planta. Non sei se o sabedes, pero a cochinilla algodonosa ponse nos cortes donde podastes, por exemplo, nese corte é donde se pon a criar. Mete o xoviño xusto na beirada entre a piel e a madeira e despois é aí onde se
donde prolifera, donde se cría mellor, non? Pero que pasa? Que fai como unha burbuja, fai unha espulla, fai unha berruja, e cada ano está como máis enfermo. E tens que volver a quitar, e volven a salir. O sea, donde fan tamén os cruces das yemas. As yemas dos árboles, sobre todo de frutales ou así, donde se ponen nos cruces pequenos, porque é donde é máis vulnerable o árbol, porque non son capaces de atravesar a madeira en sí. Entón, póñense nos brotes novos aquí, nesa esquina. E depois, que son malísimas de ver, porque eu digo, bueno, xa lle botín a todas, e non lle botara a todas, o día seguinte iba a mirar, pois aí non lle botín, veña outra vez. Sabón potásico, pero casi puro, para a cochinilla algodonosa. Que pasa? Eu o día que encontre unha cochinilla algodonosa, porque isto vino en moitísimos vídeos, pero eran todos de Sudamérica. Ecuador, Bolivia, Perú, Costa Rica, Argentina, Buenos Aires, por aí. E teño visto tantos vídeos da cochinilla algodonosa nas suculentas e ninguén é capaz como é erradicala. E despois da experiencia que tuve eu ca cochinilla algodonosa na miña horta, nese dichoso masanceiro, o día que ves a cochinilla algodonosa en unha suculenta, tíroa directamente á bolsa da basura e ao contenedor. Non quero nin tratar. Por qué? Porque o único tratamento que hai caseiro para a cochinilla algodonosa queimaría a planta, o sea, queimaría a suculenta. Entón, non vale a pena. Tiras con ela, evitas o problema. Gustaríame saber onde tes a cochinilla algodonosa. Estaría ben que mo dixeras antes de irme, porque xa son as 9. Porfa, antes de irvos, dadelle ao me gusta, e así quedamos todos contentos. Fixen un bancal con bloques, pero no chan, non vale. É que ten que ser no chan. Os bancales non poden ter parte de abaixo, non poden ter chan, suelo, non se pode botar unha cimentación. O bancal ten que ter vida, para ter vida ten que ter contacto directo ca Pachamama, ten que estar en contacto directo ca terra viva, ca terra de abaixo. Poden facer esquejes das liñas dos boniatos? Sí, Cristian, sí. Sí, e máis danse geniales, son moi productivos, pero o problema é que ven o inverno e o que as lianas non soportan ben o frío, non cho van a aguantar ben, pero sí que podes facer esquejes. En cada axila de cada folla vas a ver que se toca na terra, se bota unhas raíces. Esa axila, o sea, tens que coller un cacho de liana grande, polo menos de medio metro, e enterrar como 30 ou 40 centímetros, deixar só a puntiña de fora, vale? E o resto enterralo. Que pasa? Eso está guai facelo se che colle primavera, verán, antes de chegar ao otoño, porque agora no inverno non vas a conseguir fruto, nin nada, o sea, non vas a conseguir nada, casi é mellor volver a empezar de cero desde boniato, Cristian. Hola, outra vez, e dedo dado, ya son las 9, bicos para todos. Alicia Fariña, moitísimas gracias, sempre está pendiente. De verdad que hai xente daqui que me encantaría desvirtualizar, o sea, xente que está aquí todos os días. Alicia Fariña, que non nos conocemos de nada, pero parece que falo con ela que é como a de sempre. Ou María Souto, que sí que a conozo unha vez que a vimos. Cristian, encantaríame tamén verche, conocerche. Bueno, un montón de xente que estades sempre aquí, que me falades sempre, que estades aí pendientes de darlle ao like, de tal. Un día vou a ter que facer unha cena, non sei, un restaurante ou así, que vos parece? Chamámoslle cena de empresa, alá en xaneiro ou febreiro, e facemos unha cena para conocervos, porque hai moita xente que me encantaría conocer, a verdade, que sí. Bueno, nada, boas noites, Nusquiña, toda a xente do chat, que teñades todos moi boa semana. Moitísimas gracias, Susa, Rilo, que tamén me encantaría desvirtualizarche. Algún español que me presenten. Ya estás presentada, Vini. Bienvenida. Nada, pois, buena empresa. Genial, a empresa é genial. Apoio a Susa Mallorca. E que dixo Susa? Ai, non sei que dixo esa Susa, estaría guai. A mí me queda lejos ya a Trini, pero tamén collemos un avión e vamos onde estás ti, que tampouco non costa nada, facemos a cena aí.
Veña, Xavier, moitísimas gracias. Mima, botastes aí toda a hora. Xavier, tamén me gustaría desvirtualizarche e conocerche. Bueno, pois nada, Guaixa, encantaríame tamén, é unha persona que sempre me está falando por Instagram, por Facebook, tal. Boa idea da Xena. Bueno, pois nada, vou a ter que plantearmo, Xentiña, veña, cada un aos seus quehaceres, que hai máis que facer, eu tamén teño máis que facer, xa levamos aquí 1 hora e 4 minutos, entonces, pois, Ivette, outra das que vai a vir á cena, a que sí? Bueno, coidadvos moito, portadevos ben, sede moi felices, e seguímonos vendo nas miñas redes e por aquí polo mundo. Que teñades unha moi boa semana. Deica.